cosas que nunca cambian, y como digo, refrán, en abril augas mil. Pero eso no nos vaya a impedir disfrutar de todas las actividades que nos trae a nuestra senda cultural. ¡Comenzamos! Arrancamos a Senda Cultural presentando os eventos destinados aos máis pequenos. E como non podía ser de outra forma, comezamos no Pazo da Cultura co Salón do Libro. Esta fin de semana haberá obradoiros, contacontos e espectáculos musicais. Ademais, o domingo celebrarase a gran feira do libro usado. E que mellor actuación musical que a da mellor banda de rock infantil do momento. Gran Mola Gominola dará un concerto mañá a 7 da tarde, onde estreará o seu novo disco titulado Bravas o Resurdir da Luz. E continuamos coas actividades infantis. Neste caso, ímonos a Marín, porque hoxe estreouse a primeira edición de Infantine Marín. O evento ten programado para mañá numerosas actividades destinadas aos públicos de entre 6 e 16 anos. Durante toda a xornada proxectaranse diferentes cortometraxes. Os espectadores deberán votar ao seu gañador, unha iniciativa pioneira organizada pola Asociación Cultural Big Ajajai. Imos agora coas exposicións. Hoxe traemos a senda dúas que se poden visitar esta fin de semana en Vila García. A primeira é a do Maratón Fotográfico pola Igualdade. Esta mostra é un clásico da programación do Concello de Vila García arredor do 8M, unha exposición realizada polo Centro de Información a Muller que estará disponible ata o 4 de maio no Auditorio Municipal. Outra das exposicións que podedes visitar esta fin de semana en Vila García é Pinturas de Carlos Maño. O pintor afincado en Vila García ten un estilo moi persoal e diferente. Nas súas obras mezcla diversas formas, símbolos e figuras, e o máis característico son as cores e as siluetas. Carlos Maño expón esta escolma dos seus traballos na Casa da Cultura ata o día 24 de abril. Imos agora con outra exposición. Rompe, Soga en Igualdade chegou esta semana a Campo Lameiro. Con esta iniciativa, a Deputación de Pontevedra denuncia a discriminación e desigualdade que sofren as mulleres. A exposición, creada por Isabel Blanco e Irene Silva, está representada polas famosas bonecas Barbie. Con este proxecto recalcas a importancia do xogo para a educación, para a transmisión de valores e para a formación dos máis pequenos. Rompe Soga en Igualdade pode visitarse no Concello de Campo Lameiro ata o día 23 de abril. Achegámonos agora a Tacombarro coa exposición Vento nas Velas. Dentro da programación desta mostra, celébrase mañá unha actuación musical protagonizada polo autor Xurxo Souto e Orfeón do Berbés. Por mor da choiva, o espectáculo que se ia celebrar na Praza da Chousa terá lugar finalmente na comunidade de Montes de Combarro, ás 8:30 da tarde. A exposición Vento nas Velas pode seguir visitando na Praza da Chousa ata o vindeiro 12 de abril. Outro dos actos que tamén terá que trasladarse pola choiva é a homenaxe ás vítimas pontevedresas do nazismo. O evento finalmente será mañá no Teatro Principal. En total, foron 6 os veciños de Pontevedra que pasaron polos campos de concentración. Deles, soamente 2, Macario Cortegoso e Manuel Pérez Taboada, conseguiron sobrevivir. No acto de mañá participarán familiares dos homenaxeados e a música de Marcelo Dogode arroupará o evento. A cita comezará ás 12:30 da mañá.
Noites Abertas chega a súa novena e última semana. O programa de ocio alternativo para a mocidade pontevedresa ofertou máis de 90 actividades na súa 20ª edición. Mañá verá baile en grupo, cartomase e ilusionismo, tenis de mesa, surf skate e incluso un obradoiro de cociña lusófana que estará dentro dos eventos organizados polo Salón do Libro. Imos agora coa música. Volve a Pontevedra o Festival Cultural de Música Tradicional Aña Urbana. Este evento celebra mañá a súa 10ª edición con diversos obradoiros, bailes e roteiros polas rúas e prazas da cidade. Aña Urbana, organizada un ano máis pola Asociación Cultural Trepia, pretende dar a coñecer un conxunto de ritos e de costumes que se levan a cabo en torno aos traballos das labradas no mes de abril. Unha aposta pola cultura rural e tradicional que se celebrará mañá a partir das 11 da mañá. Imos agora cun humorista que seguro que moitos de vos coñecedes. Luís Piedrahita chega mañá a Vila García co show Las amígdalas de mis amígdalas son mis amígdalas. O humorista presenta o espectáculo como unha das obras máis enseñosas, brillantes e poéticas do século XXI. Así que se queredes ir a velo, podedes mercar as entradas no Auditorio Municipal de Vila García. A actuación comeza mañá ás 8:30 da tarde. Es en directo. Yo he visto esponjas que tienen más pelo que sus dueños. Algunas les pones un collar y las puedes sacar a pasear si quieres. La vida es como un hotel, un sitio en el que vas a estar poco tiempo y tienes que llevarte todo lo que puedas. Continuamos coa música, en esta ocasión co ciclo de jazz do principal. Despois da actuación do saxofonista Daniel Juárez, chega a Pontevedra o cubano Reinier Elizarte, máis coñecido como Negrón. As entradas para o concerto aínda poden mercarse en ataquilla.com ou na Casa da Luz, cunha tarifa xeral de 5 euros e cun prezo reducido de 3, para estudantes, parados e xubilados. Ademais, como se ven facendo xa nos últimos anos, Reinier impartirá pola mañá obradoiros con entrada libre no antigo Conservatorio de Pontevedra. E para rematar a fin de semana, que mellor que facelo coas flores máis fermosas das Rías Baixas. A Asociación Cultural Son de Seve celebra o domingo a 5ª edición da Exposición da Camelia. A xornada comezará ás 11 da mañá coa mostra e con xogos populares. Tamén está programada unha gran comida popular ás 2:30 no Centro Cultural Santa María de Seve. Este evento, no que colabora a Deputación de Pontevedra, pretende dar a coñecer a Camelia e os numerosos usos que ten esta fermosa flor do inverno. E ata aquí a Senda Cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de disfrutar de todos os eventos que nos ofrecen as Rías Baixas.